Durante estas 2 semanas, o obxectivo da campaña Días Azuis é visibilizar os establecementos que están a pé de rúa e dinamizar o comercio de proximidade. Ten a misión de visualizar ese comercio que fai cidade, ese comercio local no que cada vez máis todos temos que comprometernos, porque é o comercio que verdadeiramente pois aposta pola nosa economía local, porque aposta polo crecemento do emprego no noso entorno. Está demostrado que un comercio non só xera, digamos, unha riqueza para o propio comerciante, sino tamén o seu entorno, pois tanto todos os, digamos, os elementos secundarios que emprega tanto a xestoría como a limpeza como a carpintería veñen sendo da mesma localidade. Os clientes dos comercios que realicen as súas compras entre estas 2 datas deberán rexistrar o seu ticket en www.diasazuis.com ou ben solicitar que rexistre o propio comerciante. Entre todos os participantes sortearánse un total de 16.200 euros en 80 tarxetas prepago, 28 de 300 euros e 52 de 150 euros, que deberán ser empregadas polos gañadores nos establecementos tradicionais galegos. O sorteo ante notario realizarase o vindeiro 29 de maio.